miro así e vexo unha ventanuca pequeniña e vexo a miña muller dentro, detrás vendendo entradas. Meu avó, que era un gran músico, con 7 anos compoñía, con 9 anos foi a Argentina e fixo a banda de música de Avellaneda. Entonces tiña esa inquietud artística e truxa o seu pueblo, non só a través dunha banda de música, sino facendo unha sala, que en principio foi unha sala de actividades teatrales, artísticas, de músicas, e tal, e que co tempo convirteu o segundo cine da provincia de Pontevedra, despois do cine Fraga de Vigo. A primeira película que vin muda foi, non foi dentro dun salón, que foi aí na paredo asilo, que era de planta baixa, e puñían así unha cousa, e aí vina muda, aí vino mudo. Na paredo asilo, que dá así para o paseo. Aquí había, está a farmacia de Meira, en frente, esa casa que ten aí, no baixo, fixaron cine mudo. Entonces fun aí 2 ou 3 veces. Iba ao de Pasos tamén, fun algunha vez ao de Pasos tamén. Despois, pois ao de Leta, a iso Prado. O Prado, pois aí fun moito. Pero eso iba xa arriba a General, abaixo era, había Preferencia, que era atrás, onde había os meus asientos e butaca. Pero como era o que máis económico, había que ir para o jaliñeiro. Había o jaliñeiro diante e as butacas detrás. E arriba, uns queixoncinhos así pequeniños. E el na porta, os viernes, acórdome, que iban todas as rapazas pa ali pa a porta. Un mozo podía levar unha rapaza coa mesma entrada del. Entraba e tal, non me levas, mozo, non me levas, mozo, dixían así, non me levas, mozo. Entón meu pai daba lle pena que las que quedaban, me quedaban. A ver, todo isto pa dentro, atrás, todo isto pa dentro, xa. Non sei se habría 15 ou 20 anos que habría este cine, que non sei, eso non sei moito, pero que desde que eu me acorde, acabo de facer 81, sempre vindo meu pai na porta do marino. Daba a pesitinha pa baixo, cando había entrámos, así non podías entrar. E se non deixaban entrar de gorro, tamén entrámos. Que tiña os cartos, entraba, puña a entrada e subía. Despois, pola ventana, estábamos a acecho, hasta que nos pasaban. E os señores había que ir aos cartos que lle podían, pois contaban as entradas e os cartitos que podían. Buen hombre. Non daba o valor pa nada, non. Cando fun ao cine a de Pasos, valía 2 reales. Media peseta, por exemplo. 2 reales. Iba a tienda e sobraban 2 patacos ou 1 pataco da volta. Facía que se olvidara a miña nai pa gerdalo. Ou se miña nai me podía dar algo pa ir ao cine, podía dar a mí. Se non podía, pois pasaba sen cine e se non xontaba os patacos. E prestábamos unhas ás outras porque todas andábamos a 2 velas. Eu vivín parte desa época en que un domingo significaba ir á mesa, salir da mesa e buscar a novia á casa dos pais, ir tomar un vermú ao Joaquín, logo levarla para casa, logo salir a comer, salir a xogar a partida con tal, tomar o café, volver a ir a buscar a moza, en meu caso xa era meterme no cine, pero era ir a buscar a moza e ir ao cine. O sea, era uns hábitos o fin de semana, incluso ir ao fútbol, cosa que a mí tampouco nunca me chamou, non? Pero era ir ao fútbol, salir do fútbol, ir a buscar a muller, o que estaba casado, e ir ao cine. Acabou o domingo, cumpridos todos os pasos que hai que dar para chamarlle domingo ese día. Mentre son pequeno, solamente os domingos, coidadinho, non podía sair na semana, non? A parte que empecé unha hora de ano na fábrica de Lores, justamente, e sempre que tocaba o pito, aunque fora 1 da mañan, a 3 da mañan, había que levantarse, e que viña a sardinha, había que ir prepararla para tostar, para que as mulleres tuvieran que traballar cando chegaba. Non, que baixa, a miña nai non me deixaba, nin eu me atrevía. O sábado e o domingo. Íbamos a unir 4 ou 6, que eran mencinhas. Nos éramos varias primas e vivíamos na mesma zona. E íbamos. Todas veciñas. De tirán, todas dali do alrededor. Había domingo, lunes e jueves, eso como mínimo. Entendes? Pois aí non te podo poñer ir o lunes nin o jueves. Iría o día que me cadraba. Puxeron función infantil ás 4 da tarde, hasta as 6, e as 6 empezaba unha hasta as 8, e as 8 unha hasta as 10,
E depois había o sino da última que dixemos, ai non, eu xa o sino da última que non podes máis pronto ou tal ou cual. Outras xa se quedaban aí rezajados para mirar un par de películas máis, ou sea, a mesma dúas veces, sabes? E despois, claro, cando xa era unha chavalita, con as primas miñas, coas amigas, e juntábamos así 4 ou 5, e íbamos así, así. Antes así das 4, que era a que había de cine. E despois as 6, que era para xente xome, para vir logo para casa. Nos bares levábanse os pósters, non? Que se chamaba fiches. E a veces sacando a ficha anterior, colocando nos mesmos, preparando previamente ese afiche con un cartel que decía Cine Besada, tal día, tal hora, tal hora, tal hora. Era un artista para eso meu sogro, pois, sendo moi rapaz, pois, dibuixaba os cartelóns de calquer película, sempre viña a portar, no, mira, isto gústame que aquí saques a relucir en Cantinflas, por exemplo, a sonrisa esa de tal, o sea, sempre había algún detalle que él quería poñer, que eu puxera no cartel, pero coa firma del. Papeletas nos bares, onde podía arredor. Hacía papeletas e levaba así na moto. Tinha na motito, a repartía as papeletas, todo lá pola chava Vallalende, Espedrageira, todo por lá. Vinha entre os papeles, ben, pegábanos. Entón dicía, anunciaba tal película, no Cine Fraga, tal día. A que por maña pedía uns anuncios. Entón a xente, pois, queria mirar esa película, se non votaban aquí, pois, se vai mirar a Vigo. Iba con Xamigo. Eu iba ao Cine das Capadas. Aí iba moito, había o Odeón, había o Tamberlí, despois había o Cine Fraga, que foi o casa dos últimos que fixo. Había o Cine Tea, o Marín, o Fraga. O chabón que había aquí na calle Magallanes, non me acordo como era, Uniza non era, pero Uniza tamén fun. Así, o sitio do cine. Te vas ao entendimento tamén. O cine de Pasos, un baixo dunha casa. As persoas que iban ao cine xa tiñan os sitios fijos. Bajaban por mes ou así, e xa tiñan aquelas entradas, xa entraban sin bajar sempre. E iban bajar porque o papai xa sabía quen era, os que tiñan e os que non tiñan. Xa na película que puxeras de tiros ou de amor ou de gánsters ou de submarinos era exactamente igual. Os domingos, fila 18, número 14 e 15, para o señor Juan Pérez e para a súa señora. Fila 16, 3 e 4, para fulano e fulana. O sea, iso era, estaban reservadas. O día anterior había que apartarlas todas e tal. Logo viñan a buscarlas ou non viñan ese día ao cine, pero pagaban igual as entradas. O cine tamén me gustaba moito. Sara Montiel, Carmen Sevilla, Lola Flores tamén. Paco Martínez Soria. O mensaje de Fátima e Fátima, iso recordo perfectamente. Pero bueno, esa película xa mirei no cine de Leta. Eu solamente repetín unha película dúas veces. E foi Loca, loca, juventud. Por Pablito Calvo, algo así. Porque era de cantar e tal, era desenfadada, entonces, pues mira, tal, porque para ir pasalo mal, xa non iba. Unha que máis recordo, la calle del Delfín Verde, ese mesmo me borra jamás. Despois, os do oeste, porque prácticamente todo era do oeste. E algunha policíaca, así, de Rolfo, como dixía unha miña amiga, de Robert Redford, non sei. Sí, esas, sobre todo a de Marisol, o mundo. Esas viámoslas todas. Cine do cine, nunca fumo. Íbamos a dar paseo á cartera. E despois, cando empecé a salir, pois viña sempre ao baile. Todos os domingos viña ao baile. Os vellos que iban sentados, e a juventud bailando. Pois non conocí a muller que teño. No baile ese, sí. Outra miña irmã. Cando chegaba do baile, dixía, Mari Carmen, mira que atalón que arte na casa. Pero ela sempre viña máis tarde. Sempre viña máis tarde, e miña nai xa se puñía detrás da porta a esperar que chegara coa escoba na man. E ela tan pronto abría a porta, daba media volta, e a miña nai así, e puñese a velar con miña nai coa escoba. Baile. O porteiro tamén era amigo do meu pai, deixaba ir aos fillos ao cine e deixaba a min xa ter no baile.
estaba guai, que era sala de fiestas el Marino. E tiña as escaleiras, tiña así unha balconada, unha escalera grande polo medio, e despois a balconada así, e as esquinas tamén baixada, con as esquinas así. Aí sí, aí viñan, había teatros, había, viñan a orquesta, viña moita orquesta. Cousas raras ou cousas que pasaron no cine, con nunha función de cine, pois unha persona nun momento dado gritou un fuego, acórdame a película Cortinas Rasgadas, que pasou o mesmo, non? Gritou fuego porque na pantalla, na película, pois aparece fuego. Menos mal que o cine Mesada tiña a todo o lado dereito, mirando hacia a pantalla toda a parede do lado dereito, eran tres ou catro portas, que era abrilas e vaciar o cine en 20 segundos, cine vacío, e vaciouse. Volveron a entrar, onde estaba o fuego, non había fuego. Si iba con miña prima, non, fui máis dunha vez, máis que ese día. Íbamos por preferencia e gratis. Tiñen amigos na cociña. Dunha vez tamén fora ao cine xa casada, e co patrón do barco onde andaba o meu marido, fora en Vigo, encontrámonos. E vou contar que é un chiste, claro. E fomos ao Tamberlic poñendo as películas, eran moi bonitas. Sí, bueno. Entón, entrara, que sonaba así, dicían que eu nunca topei unha pulja nin nada, pero dicían, ai, o Tamberlic, piso de madeira, pulja. Sí. Entón, aquel home, dixo a muller ao home, por chiste, Manuel, que che pasa a Pepa? Ela chamaba allí Pepa, devía ser Josefa tamén. Sí. Que che pasa a Pepa? Eu parece me que me entra unha polxiña por unha perna para arriba, dixo el, deixa a ir que a noite que escucho eu. Tanta risa me deu, que veu o señor acomodador e dixo me, señora, sentiu moito, teña que botar fardo. E dixo, eu non faco daño a nadie, pero eu non me contenea. E ala, botaronme fora os tres atrás miña. Pero bueno, serviu-nos de algo que aquel home invitou-nos a comer ao patrón, invitou-nos a merendar. E dixo, bueno, me aproveitamos algo. Incluso, fíjate, había unha señora que era ceja, que vendía na plaza así semillas e así, e tamén, cando vían as de Imperia Argentina e así, tamén iba ela ao cine. E oía cantar aquilo e ela cantaba con o cine. É o cine ves en televisión, xe justo máis unha película, pero... Xa lle digo, despois xa nos ibas a... Pois xa cando empezou a ver televisión nas casas, a xente xa... A letra tuvo que cerrar, porque... Morreron os cines. Morreron os cines.